Todo empezou con que meu avó, que daquela estaba con demencia, repetía cada día aquela frase. E quen gañou a guerra? Cada día aquela frase. E quen gañou a guerra? E quen gañou a guerra? E para que queres sabelo todo? Investigalo todo. Que queres sabelo todo? Aínda che vai pasar, como a muller de Lot, que foi castigada por Deus por ollar atrás. E agora que xa sabes o do teu avó, Sabes tamén o da túa nai? sabes tamén o da tua nai? Para que xa sabes o do teu avó? Sabes tamén o de túa Ti pensabas que poderías escribir un libro cun argumento e un final. E a vida non ten argumento e non acaba. Pensabas que poderías escribir un libro cun argumento e un final, e a vida non ten argumento e non acaba. A vida sempre continúa. Gravando esta unha carallada aquí para vender un libro, facendo gilipollas como o meu fillo, non lle digo que non, pero manda huevos. Manda huevos.